O Hospital da Barbanza acolle hoxe a segunda xornada de integración entre profesionais que busca afondar na relación entre traballadores de atención primaria e hospitalaria na mellora da atención aos pacientes. O Hospital da Barbanza acolleu esta tarde unha xornada de integración entre profesionais sanitarios orientada a abondar na maiora da integración entre os dous niveis asistenciais, atención primaria e atención hospitalaria. 180 persoas deronse cita no Salón de Atos do Centro en Oleiros. Abordáronse temas de gran interese como a implantación da unidade de solo pelviano, a identificación e manexo do doente frágil con necesidades sociais e o seguimento compartido referido a ferramentas electrónicas para a continuidade asistencial entre a atención primaria e hospitalaria. Na clausura, o doutor Juan Atei falou da xestión na área de cardioloxía cardiovascular, resolver no nivel asistencial adecuado. Estas jornadas nacen con vocación de continuidade, con periodicidade anual para mellorar a comunicación e integración entre todos os profesionais da área, tanto hospitalarios como de centros de saúde, facéndose unha enquisa de satisfacción. Recibíronse 180 inscripcións de profesionais tanto da área sanitaria de Santiago e Barbanza como doutras herencias como Ferrol, Coruña, Cee, Salnés e Pontevedra. Os inscritos pertencen a diversas categorías profesionais como DUE, facultativos, auxiliares administrativos ou psicólogos, entre outras.